Voulle preguntar agora a María do Ceo, que xusto acabamos de ver que saía de dentro moi emocionada, non? Como Sí. estás? A ver, como queres que estea? A min vaiseme pois un irmán, xa non era non é un amigo, é algo máis. Unha persona que me descubriu como artista e que o quero moito, hai moitísimos anos que nos coñecemos e estuvemos xuntos nas boas, nas duras e nas maduras e, bueno, é que non sei que dicir porque eu son artista grazas a Piñeiro, aconsellábame sempre o mellor, é unha gran persona, vivimos esta enfermidade sempre moi triste porque tampouco non podías dicirlle sempre todo o que pensabas porque sabías que lle podía parecer mal porque ele non quería que te compadeceras e lóxicamente cando unha enferma e sobre todo cando eres moi querido dunha persoa pois pasas a barreira non de preguntar demais e ás veces cometíamos ese erro e iso el odiaba eso e bueno, un biquiño grande para toda a familia e bueno, que o levaremos, como dicía Amalia Rodríguez, dentro do meu peito, está sempre conmigo. María, ti estiveches aí acompañando, mantiveches sempre o contacto con el. E sempre, por WhatsApp, como estás? Ben, vou ben, era sempre a frase del, ou estou. Eran cousas así, bueno, pero sempre aí, cando podía falaba, chamábamos, falábamos, pero sempre do mundano e do, sabes? Que tamén é importante, iso é Claro. quizá ese o máis importante tamén. Claro, como vas? Que tal? Que estás facendo? Me dicías, estás facendo algo novo? Como vai o disco? Como vai aquelo? Bueno, estas cousas que falábamos. Moitísimas grazas por compartir, Nada, podes dar vos unha aperta, un sempre. bico. María, moitísimas grazas por compartirnos A vos. isto nestes momentos duros.